que nos parece inadmisible que non se lle permita o acceso ás compañeras que son membras do comité de empresa. Hoxe a nosa sorpresa, chegar á porta principal do concello, atoparnos con un cordón policial que impedía con unha lista de 27 persoas acceder ao concello de Vigo. É dicir tamén que esta comparecencia costou moito, costou movilizacións para poder chegar aquí. E o que intuimos é que parece ser que non se nos quere escoitar, e non nos parece de recibo que un Estado democrático, un colectivo de traballadoras que leva 6 meses intentando resolver o seu problema, que ainda por encima, cando se consigue unha intervención nun pleno, non se permita acceder ao comité de empresa. Bos días. Gracias. Gracias. Finalizada a intervención. Finalizada a intervención. Turno de grupos. No grupo do BNG, Santiago Domínguez Oliveira. Moitas gracias, señor presidente. Bons días a todos e a todas. Eu anuncio xa, señor alcalde, que o BNG vai a pedir un informe para que nos informe. Que en un pleno extraordinario como que era o de hoxe, que de alguna maneira por parte do grupo municipal do Partido Socialista o que se pretendía era diluir o conflito, tamén convidando a outros representantes, ou sea, a falar no pleno, para que realmente as limpadoras que levan con un proceso de reivindicación de máis de 5 meses, xa casi estamos chegando a 6 meses, ao final non fose efectivo e hoxe non se pudera aí, que non tuvera contundencia. A verdade é que o presidente do pleno, que é o señor alcalde, ten potestad tamén para decidir si esas persoas podían ou non podían pasar. Mal, porque non podemos pasar donde hoxe tiñamos en este pleno a nosa voz permitida para falar. Entón, sentímonos pues, atropelladas por este goberno, xa que tiñamos esta voz para falar e non podemos estar arriba e, polo tanto, non podemos estar. E pídolle a este goberno que teña en conta este colectivo, xa que ahora, desde que acabou a folga, temos recriminacións por parte da empresa e coacción, mentras que as traballadoras que foron a traballar na folga, esas síntense de alguna maneira que esa xente pode facer baixas, pode entrar antes das 6 da tarde, evidentemente, porque o están facendo hoxe mismo, e a esas non se lle recrimina nin se lle deixa nin se lle cuarta para entrar antes das 6 da tarde, e a parte do colectivo que si foi a folga está se lle cuartando, que non nos deixan entrar antes das 6, e aí estamos con esta loita que non acaba, nin dá acabado. Parece ser que este goberno non quere para este colectivo. O alcalde dixo que hai un acordo, que si é verdad, pero que precisamente continuamos con este conflito porque ese acordo está sin cumprir. Entonces, polo tanto, nos vamos a seguir coas movilizacións, deixar claro que non é unha postura demócrata a que tuvo o alcalde desta cidade. Parece ser que en todas as ocasións, eu non estuve en todas, pero parece ser que en todas as ocasións, incluso as que faltei eu, que este alcalde sempre mantuvo a súa actitude. As compañeiras en plenos anteriores fixeron actos de presencia por unha razón, porque non se lles quería escoitar. E o que estaba claro que hoxe nos, se se nos chega a escoitar, non iba a pasar absolutamente nada, porque íbamos simplemente a plantexar cal é a situación. Pero que ao día de hoxe a empresa sigue sin cumplir o acordo, cando é un acordo asinado. Que máis se lle pode pedir ás traballadoras e aos traballadores? Solo se pide que se cumpla o que xa está asinado por todas as partes.